Hai días nos que custa sair da casa. Hai momentos nos que pensas que xa non paga a pena. Hai veces nas que oxalá as derrotas só fosen de 3 puntos. Pero cando xa o das por perdido, volves cavilar e esperta a consciencia. Porque te lembras daquelas persoas que te levaron por primeira vez ao fútbol, daqueles xogadores aos que podías abrazar ao rematar un partido. Sí, aqueles que che pagaban un refresco na cantina, que o deron todo polo escudo da túa vila, que poñían o brazal de capitán e falaban con calma cando o asunto se poñía tenso. Os que facían equipo no campo e tamén nas festas, nos bares ou cando tocaba botar unha man a un dos seus. E que xa non debería chamárselle equipo de fútbol, é un equipo de vida. Pola persoa que cando chega xa está e cando marchas aínda queda. Pola que comezou tan nova que xa é referente con 21 anos. Polos pícaros e pícaras que soñan con representar os que un día estiveron sentindo e valorando o noso. Sempre hai razóns, nós damos unha. A que nos guía? Fútbol en Lugo, 7ª edición. 12 de setembro, nos puntos de venda de El Progreso.